Que maravilla. Que maravilla esta hora de arte. A verdade é que sí. 8:43 minutos, moita atención. Xente nova que nos estades a ver desde as casas e que vos gusta cantar, porque a Escolanía da Catedral de Santiago está buscando novos membros pro seu coro. E hoxe, Rocío, estánse a levar a cabo as probas pros aspirantes. Rocío, ti cantas espectacular. Tiñaste que presentar, dígoche, poderías facelo ata de voz principal. Ti crees? Pois teño que confesar unha cousa, que eu, cando era cativa, cantei aí nun coro na Catedral de Santiago. E ata toquei a guitarra e todo. O que pasa que, claro, xa non teño idade para presentarme a estas probas e quero saber como está o talento máis xuvenil. Así que, a ver, Emilio, as novas xeracións, como está indo as probas destos cativos? Estamos nun casting a estas horas, así en pleno programa noso, un casting porque a Escolanía de Catedral de Santiago busca novas voces para o seu coro. Atención como soa. A cousa vai subindo, vai increchendo. Temos tamén quen se reserva para dentro dun pouco. Importante porque xa comezaron a facer estas probas a semana pasada. Hoxe é a quenda para 4 rapaces e rapazas e a semana que ven volverá a haber outra quenda. Sofía é a directora da Escolanía de Santiago de Compostela, da nosa catedral. Hola, Sofía. Hola, boas tardes. Vos podedes continuar, seguide aí co... Vemos outra voz que hai fora. Insistimos, facemos hoxe a conexión, pero hai xente que se está a ver, rapaces e rapazas, podense sumar porque a convocatoria está aberta. Sí, o próximo mércoles volve a haber probas e animo a xente a que lle guste cantar que veñan. De que idade ata que idade? Pois máis ou menos dende 8 ou 9 anos ata os 16, ata o cambio de voz, dependendo do neno. Dependendo da súa bioloxía, non? Digamos así. Mira, vemos varios exemplos aí que están hoxe convocadas e convocados aquí. Que buscamos? Que valorades? Entendo que dentro dun espectro amplo, que valorades? Pois valoramos, máis que a formación musical en sí, vemos pois a vocal, non? A vocal e auditiva, non? A repetición, cualidades vocais. Primeiro temos a Borja, se che parece podemos facer como a proba individual, non? Borja, estás a morder as uñas. Estás nervioso? Non. Perfecto, era porque simplemente ti fas como a min, non? Se morder as uñas. Que tal estás ti de voz? Non sei. Eu creo que ben. Gustaríache ser cantante, formar parte da escolanía, neste caso, do coro? Non. Pero sí. Pero entón, mamá. Pero, mamá acaba de... Mamá, o rapaz veu forzado ou... Como é o tema, mamá? Non sei. A ver, Borja. Inténtame convencer aquí. Borja, ti tes que vir ao coro. A ver, que estamos nun debate familiar. Borja... Pensé que se refería a que si me quería dedicar a esto. Bueno, claro, é un... Vale. Querías vir ao coro da escolanía. Borja, queres vir formar parte do coro da escolanía? Sí. Ai, vale, date un aplauso. Un aplauso, Borja. Mamá, aplaude o fillo tamén. Porque hubo un momento que digo, o casting, convocatoria aberta porque fai falta xente. Mételle aquí un algo individual a Borja e xa vos deixamos co casting, xa nos pasamos de tempo con este momentazo. A ver, Borja. Vale. Que si, Borja, home, que tes unha voz prodixiosa, hai que formar parte do coro, dende logo que si. Bueno,